Orgulloso para min, pois, eso, competir con Galiza a nivel internacional, porque non no futuro. O sentimento que tens cando realmente podes competir coas túas cores, para min, dende logo, merecía moito máis a pena as competicións feitas así, e que non fosen de primeiro nivel internacional. Hoxe temos a honra, ademais, que conta aquí coa presencia de Anxo Gonzalo, que un dos portavoces de referencia a nivel nacional galego de Vía Galega, que a entidade que fai posible que teñamos esta mostra. Un Galí de Brialles é un personaje que Quim aquí. Este non é Quim, é un amigo de Quim, que levan toda a vida xuntos. Profesional,